As avarías das tubaxes de Vilagarcía non ceden. A última rotura tivo lugar na avenida de Cambados á altura de Vilaboa. O concelleiro de Medio Ambiente declarou que as obras que se están a realizar en Dr. Tourón provocan cambios de presión que afectan a outras zonas. Pode influir noutras zonas, non podemos esquecer que non é só a Dr. Tourón a que é moi bella. O que si me trasladan, creo que empezaron onte xa a abrir as catas, posiblemente hoxe se este pasando algún tramo de tubería novo. É unha arteria principal, ese tramo de Dr. Tourón, é como si, digamos, a arteria principal que sale do corazón, que si ten problemas esa arteria genera problemas en todo o servicio. Lino Mouriño explicou que os cambios de presión aos que teñen que facer fronte estas tubaxes fan que unha vez renovadas a presión afecte a outra canalización máis vella. O encargado, digamos, de obra de Espina, que leva xa 20 e pico anos na empresa, me trasladaba, ahora seguramente empece a romper no tramo que está sin cambiar en Rúa Alta da Lomba, tal cual, a semana seguinte empezou a romper ali, porque, son puntos, son as tuberías máis vellas, e unha vez que melloras ou subsanas, digamos, o problema desa vella, pasa a seguinte, digamos. A pesar de que o goberno local xa cambiou 1,5 km de tubaxes, aínda non é suficiente. Admiten que por agora non hai presuposto de abondo para asumilo, pero recalcan o seu labor ao longo desta legislatura. Pois non podemos asumilo de golpe con o noso orzamento municipal, pero si algo se caracterizou este equipo de goberno foi de non poñer excusas e tratar de buscar fondos ata onde non chegaba o orzamento do Concello de Vilagarcía, así que trataremos de seguir facendo nos próximos anos e buscando fondos para conseguir esa renovación de todas as tripas da nosa cidade. O alcalde asegura que os seguintes orzamentos municipais deben ter unha parte para renovar todas as redes de abastecemento de auga e saneamento.